Estamos nos Salnés dando conta a veciñanza de cal ten sido a xestión da Deputación de Pontevedra nesta comarca. Temos investido nestes 8 anos de goberno 127,2 millóns de euros. Isto permitiu poñer en marcha facer máis de 1.205 obras, máis de 3.000 actividades culturais, cerca de 17 millóns de euros de inversión en vías provinciais, saneamento, abastecemento, iluminación, auditorios, campos de fútbol, pabellón, prazas, recuperación do espacio público, apoio ao deporte, política medioambiental, apoio a proxectos para conquerir a igualdade entre mulleres e homes. Hoxe non hai quen recoñezca o comarca do Salnés. Somos a administración que máis inviste. Todo o que aquí se ten feito leva nomes e apelidos da Deputación de Pontevedra.